Manolo Rivas, moi bo día. Bo día. Moitísimas grazas por estar connosco nesta galería que lle chamamos a esta sección de coruñeses ilustres que tanto nos gusta, cos que repasamos un pouco traxectoria, falamos de novidades e claro, o último que aconteceu, ou bueno, unha das últimas cousas que aconteceu na vida de Manolo Rivas foi pois ese Premio Nacional das Letras Españolas e quería reflexionar contigo de que Galicia é toda unha potencia, porque temos Alfredo González Ruibán, Premio Nacional de Ensaio, Bea Lema, Premio Nacional do Cómic, Chus Pato da Poesía, Yolando Castaño no 2023. Agora chegas ti tamén, isto é maravilla. Sí, no caso, ademais, hai unha revolución da literatura feita por mulleres, pero eu penso que merece ese termo, ¿no? Esa denominación de revolución, porque é extraordinario que, penso que en 10 anos foron 4 ou 5 mulleres, non, galegas. Ademais, despois tamén está Albaciz na nova poesía. Poderíamos decir que os viveiros de creación, as factorías creativas en Galicia que están vivindo un momento realmente especial, extraordinario, non? Ben, contrasta iso con outras cousas, pero ese é outro tema. Con que? Pois contrasta coa situación da lingua, por exemplo. É dicir, que temos unha literatura feita en galego que non é só que, digamos, que teña destaque dentro do propio espazo no que vivimos de Galicia, no propio país, senón que hai que ter en conta que estes premios dos que falábamos están... non vamos a utilizar a palabra competencia, non me gusta nada para a cultura, pero, bueno, están aí escolleitos entre todos os libros que se publican de todas as linguas na Península Ibérica, non? Entón, por outra banda, vemos, e aí están os últimos datos da propia administración do Instituto Galego de Estatística, que nos fala dun retroceso lingüístico prácticamente en camiño do afundimento, porque o máis grave que indica é que non hai, ou achicouse moitísimo a transmisión entre xeracións. É dicir, que hai moita xente nova que non falamos só de xente cativa, sino xente moza da mocidade que xa non é que non fale galego, sino que non coñece ou prácticamente confesa non coñecer o galego como se debe coñecer unha lingua, claro, que é propia, non? Entón, a min pareceme realmente un síntoma grave de outras cousas, xa non é só pola lingua, senón que iso significa que a valoración dos propios recursos, non? Porque ter unha lingua, non hai tantas linguas no mundo, ter unha lingua é un tesouro, ter unha lingua equivale a ter unha natureza rica, a ter un patrimonio artístico e a ter, ademais, algo moi importante, un recurso que tamén se pode medir económicamente, non? Ter unha lingua é unha riqueza, e xa digo, ademais non hai tantas. Entón, se iso se debera, eu que sei, porque a unha catástrofe natural, pero non, debe ser a circunstancias de mala administración que son facilmente recoñecibles, non? Entón, a min o que me parece triste é que a autonomía de Galicia, que é posible, ademais Galicia como nacionalidade histórica foi posible gracias a tantísima xente que loitou, mesmo que perdeu a vida, non? E que tivo que ir ao exilio, e que entón recoñeceuse esa autonomía, e resulta que quen está na cabina de mando desa autonomía pois non cumpre os deberes que lle corresponden para estar aí. Non sei, é como a min unha das cousas que me doen é ver, por exemplo, que non só en Galicia, en España, pero tamén mundo adiante, agora que vivimos a crise do cambio climático, esa crise ambiental de emerxencia, que está claro que nos sitúa nunha posición, nunha liña de riscos a todo o planeta, non? Pois que enleve, en moitos casos, a xestión dese
desa área, pois esa xente que di que non hai cambio climático, os que chaman negacionistas, non? E que quen leve a xestión contra o maltrato na violencia de xénero, se esas persoas que son negacionistas da violencia de xénero. Entón digo, mira, que cada quen nun bar ou na súa casa que diga o que queira, pero o que non pode ser é que estas persoas se son responsables de cousas que non queren ou nas que non creen. É como poñer a un pirómano ao cuidado dos incendios, non? Tenía ganas de dicilo e dixeno. Non fai moito afirmabas tamén que vivimos nun proceso de descivilización, que a seguinte praza a ocupar Europa. Quizáis os acontecementos agora están apurados, como lembrar nunca máis tamén é lembrar un pouco a traxectoria de Manolo Rivas, bueno, pois aquela traxedia ten tantos paralelismos co que está acontecendo agora, non sei, quería reflexionar, pedirche unha reflexión tamén sobre isto, non? Sí, eu non vexo o que pasou co Prestige, con Nunca Máis e outras catástrofes, non, que coincidiron no tempo, que fixeronnos ver que precisamente estamos en Europa, pero estamos tamén na liña de risco. Non só son os países que chamaríamos deshacementos catastróficos, onde hai fame, onde hai seca, non, pois nomeadamente África ou como un continente, parecía que o catastrófico só se daría aí, non? Realmente temos que entender que está todo moi interrelacionado e que dependemos moito, non, unhas partes do mundo das outras, e que o que pase no Amazonas é moi importante para nós, o que pase no Ártico é moi importante para nós, e o que nos pasa a nós é moi importante para os demais tamén. Entón hai que verse, eu penso que ter esta conciencia planetaria, non, do local, cuidar, a conciencia planetaria empeza polo propio, polo local, por cuidarse. E penso que o do Nunca Máis non o vexo como un pasado, como cousa do pasado. Penso que foi moi importante o que se fixo, porque se viviu unha catástrofe. Si non houbéramos reaccionado, si nos quedáramos cada quen na casa, pois hoxe non, penso que nos avergoñaríamos, non nos poderíamos ver no espello das xeracións. Polo menos está aí, dixo, bon, este pobo moveuse, a xente tivo conciencia, deuse a man, que é moi importante tamén, non, o aspecto solidario, e sobre todo que nos fainos reflexionar sobre todo isto que está a pasar, non? Eu hai pouco fun a Valencia, ao País Valencià, foi unha oportunidade tamén de falar coa xente. Eu iba a unha librería, un traballo en unha librería, unha conferencia, pero evidentemente non ías obviar, non, ni mirar para outro lado. Foi unha oportunidade moi grande de falar coa xente, e a coincidencia que había, non, e iso sendo tan gravísimo que pasou, porque estamos a falar dunha dor máis alá da dor, aínda non se puideron enterrar ben os mortos, estamos falando dunha cousa moi, moi grave, pero que foi un aviso tremendo da natureza. Entón, e das circunstancias que están alterando esa natureza, claro, non é unha catástrofe natural, hai outras componentes. Entón, falábamos do importante da reforzar a comunidade, o sentimento de comunidade, o espazo do público, as medidas todas, concentrarse, non, na previsión e na protección da vida da xente, na calidade de vida tamén, ten que ver co urbanismo, co transporte, coa atención á biodiversidade. Eu penso que nos fai repensar o xeito de estarmos no mundo, non, estarmos no planeta. Ti levas moito tempo militando na literatura e falando disto precisamente, e falando do cuidado da natureza, do cuidado de nos mesmos, e mesmo no último libro Tras o ceo falas da condición humana, da natureza tamén, do poder. Agora mesmo todo está moi mesturado, e claro, quería saber como estás a vivir agora, e tamén falando un pouco do periodismo, que a túa profesión tamén, estes personaxes que pululan polas televisións, polas radios, polas canales de YouTube, algúns tendo tamén formación periodística, pois que fan de todo menos informar, aínda que pola contra temos revistas como Luces. Sí, pero a situación, efectivamente, sempre houbo
o que poderíamos denominar mentideiros, non? Mesmo seguimos a tempos bastante pretéritos dos séculos XVI, XV, XVI, XVII, había o que chamaban los mentideros de la corte, pero que los mentideros de la corte eran lugares onde se vendían mentiras, tal cual. Pero ben, claro, iso era na escala do seu tempo, era algo que podía influir, pero que non deixaba de ser unha cousa entre poucos, non? Utilizada por persoas con relativo poder para fastidiarse, amolarse unhas a outras, non? Claro, do que estamos a falar non ten nada que ver, estamos a falar da produción da mentira a nivel industrial, é dicir, e non son cousas, ás veces pensamos, bueno, estas son cousas extravagantes, que din burradas, que si non hai que vacinarse, que si non sei que si os furacáns están provocados polo goberno, non? Como se dixo en Estados Unidos, dos últimos, ou mesmo as cousas que se din en cada tragedia, cada día. Claro, non son persoas, digamos, que hai que ver como ocasionais ou que solta un exabruto, non? Que solta unha burrada e aí queda, non? Como quen a solta na barra dun bar e os demais calamos dicindo, bueno, vai dormila, non? Non. Isto é algo moito máis sistemático e que ten moito que ver coa ocupación do poder. Coa ocupación do poder e tamén coa explotación. Hai xente que saca moita rentabilidade diso. Saca rentabilidade persoal, que os que están aí diante escribindo ou publicando ou expandindo estas trolas, mas sobre todo, digamos, as grandes maquinarias, grandes compañías que se aproveitan desta produción, digamos, do bulo, da mentira, que o que busca funciona por unha especie do que chamaba Karl Popper a lei de especies picantes, que é o mecanismo, e que ademais contaxia tamén a xente, por exemplo, os políticos e outras persoas, non? Porque o sistema consiste basicamente en que ti disose unha trola, non? E mañá, para que teña repercusión, para que che presten atención, isto de os influencers, estas cousas, non? Ou as persoas con certa exposición e tal, pois dixo unha burrada hoxe e mañán tens que botarlle moito máis chile picante ao asunto para que lle presten atención, non? Para que digan, mira que está dicindo. E ao día seguinte xa tens que botarlle pólvora, non? As palabras, para que rebenten, estoupen, non? E digas, sabes que dixo fulano e tal. Vémolo como contaxe tamén a política, non? Entón, iso a que leva? A desaparición da civilización, do razonamento, a causalidade das cousas, os porqués, realmente preguntarse, razonar. En vez de se se afrontase unha cuestión como un problema, dicir, aquí temos un problema, que aristas ten, que complexidade ten ou que como se pode afrontar, pois iríamos cara a unha solución. Inda que houbera debate, disputa, pero se en vez de analizarlo como un problema o analizas como unha especie de accidente, de sinistro total cada vez, e que non hai por onde collelo, non hai remedio, pois iso levanos a un lugar sin saída, non? E leva sobre todo ao triunfo do que máis berra, do que di a burrada máis grande. Esas persoas non o fan para divertirse e soltar unha gargallada. Fano, por exemplo, temos xente que manda en Estados Unidos, que utilizou esa técnica, que en moitos outros países está xente que está en expansión. Por iso eu penso que hai que preocuparse moito por isto que poderíamos chamar o brutalismo, non? Un brutalismo, un terror semántico, temor semántico, aquel que utiliza apuñala as palabras e utiliza as palabras non para debater, para razonar, senón para esmagar o contrario e producir unha situación na sociedade de medo, de intimidación, de decir, bueno, non hai solución, non?
isto é apocalipse, non? Porque as cousas que están dicindo, creo que ese é o obxectivo cando paralizas, cando a sociedade se queda paralizada polo estupor tamén, non? Ante este tipo de desinformación, de intoxicación, pois o que leva justamente é a desmoralización, é a perda de sentido do que debería estar no centro, que é o espazo común, o entendemento, o benestar común, as cousas que compartimos, non? A educación, a saúde, o medio ambiente, iso é o que nos debería preocupar e estar no centro. Despois, cada quen pode botar unha risada, non? E podemos botar unhas bromas, pero o que non pode ser é que o disparate este no centro da conversa pública, non? E cando alguén traballa precisamente coas palabras, como se conxuga tanta sensibilidade mentras ve que, bueno, certas realidades que nos rodean? Precisamente o traballar cas palabras son as palabras as que che fan pensar, as que fan pensar no que significa, o que din, non? Por exemplo, hai unha palabra que está hoxe en día prácticamente desaparecida, que é a palabra paz. Temos unhas situacións de guerra, de guerras moi cruéis, ademais, e mesmo un ambiente prebélico, non? En grandes potencias. É dicir, estamos nunha situación excepcional no mundo, e parece que non se está a traballar para evitar isto, para a paz. Parece que é o contrario, que se está encirrando cada vez máis o masín da xente, a situación. Dicía Kapuscinski, que é un gran referente do xornalismo, non? El dicía: sabemos que vai haber unha guerra cando cambia o vocabulario. Cando ves que se empezan a utilizar determinadas palabras e deixan de utilizarse outras, é unha das palabras que desapareceu dende hai xa algún tempo da conversa, é justamente a palabra paz. En todo caso, pois, en algúns sitios falase a ver se hai un alto fogo, non sei que, pero a palabra paz é como anda por aí escondida, agochada, asustada, non abraiada, sí. Quero falar tamén un sintre sobre o periodismo, porque, claro, para combater todo isto, pois esta profesión que agora non está moi ben. Quería virar tamén as cousas de cara a algo máis positivo, pero non dou, porque agora hai que reflexionar moito tamén sobre o que está a acontecer. Sí, pois positivo precisamente manter o que a mí me parece que unha das labores máis importantes que se pode facer justamente no mundo, non? Que entender o xornalismo como un ben común, un ben necesario. Neste mundo que está feito en tantos aspectos, feito cachizas, digamos, unha das cousas que é fundamental é restablecer a causalidade, é dicir, saber por que ocorren as cousas, non? Por que se hai pois unha catástrofe como as que comentamos, cales son as causas, como se podía evitar, saber que sucedeu de verdade, non? Establecer, se non temos, digamos, a verdade absoluta, xa sabemos que é complicado chegar a ela, pero sí sabemos que poden establecerse as coordenadas, non, dunha verdade en contraste co que non é verdade, co que non é mentira. É dicir, e para iso é fundamental o xornalismo, un xornalismo honesto, que contraste fontes, que vai ao lugar dos feitos, non? Iso que se di, non é mellor xeito de saber se chove que abrir a fiestra e sacar a man para fora, sabe se chove ou non. Pero hai xente que di que chove ou non chove sin molestarse en abrir a ventana, non? Entón, eu penso que esos espazos de xornalismo cada vez son máis necesarios. É verdade que hai unha crise existencial, que non é só unha crise, digamos, no aspecto económico, de funcionamento das empresas, porque cambiou todo tamén. As tecnoloxías non só afectaron ao xeito de transmitir,
senón a propia natureza da información e da comunicación, non? Está o xornalismo como contra a parede, un pouco moito, non? Digamos, maltratado. Entón, dende logo, primeiro, significar que o traballo épico é fundamental, non? Deses, digamos, desas referencias que non son de cartón pedra. Sabemos ben que hai cousas, non? Que son sempre referentes, coordenadas, non nos poden... É moi importante manter, digamos, eses valores e esas cuestións fundamentais, non? Entón, ter como neste tempo que falábamos antes de cambio climático, ver o periodismo como unha especie de refuxio climático, ali onde as palabras están protegidas, onde a verdade ten un fogar, non? E iso, ao mellor, agora é un momento difícil, un momento crítico, pero vai ser moi importante, vai ser fundamental estar aí, dicilo, non? Había un escritor que era que el, cando foi a Primeira Guerra Mundial, el era novo e escribiu: se eu fora escritor de verdade, debería poder parar esta guerra, non? E despois, cando comezou a Segunda Guerra Mundial, encontrou este papeliño e dixo: mira que era pretencioso eu de novo, non? Pensar que coas palabras que eu podía parar unha guerra. Pero despois estivo dando voltas e dixo: pois ao mellor tiña razón aquel mozo que escribiu iso, porque por qué? Porque son as palabras son as que levan a unha confrontación, son as palabras as que pavimentan o odio, determinadas palabras, determinado uso das palabras pavimentan o odio para digamos, eliminar ou a outro, ou chegar a unha situación de poder despótico, non? Entón, si son unhas palabras mal utilizadas as que levan a iso, si son as mentiras as que levan a iso, pois pode haber outras palabras, poden ser as certezas, as verdades, as que contrarresten isto, non? Cambien o mundo, claro. Falamos de outro refuxio da literatura que levas exercendo tanto tempo, moitas veces premiada agora, bueno, sí, co Premio Nacional das Letras. Toda esta realidade a ti dache para escribir máis e máis ganas e máis ganas e máis ganas, non? Pois sí. Ben, a persoa que estaba falando antes, por certo, era Elías Canetti, non? Que é un personaxe interesantísimo. El dicía, era de orixe hebrea, non? Dos sefarditas, de familias sefarditas expulsada de España, cando dos reis católicos e tal. El escribiu, sempre lembraba e decía: somos de donde nos expulsaron, non? Por iso é tan importante ás veces a literatura, non? O pensamento, decir cousas que adoitan ficar aí na sombra, non? Entón... Quero falar de ti, Manolo, de ti. Sí. E dese premio que comentabas con o seu compañeiro, con Francino. Cando mo deron, eu pensaba que era o meu primo mariñeiro bromista que chamara para gastar unha broma, pero de verdade non considerabas que xa podería ser, non? Con todo o que levas. Sí, ben, é un xeito, non, sí, que ao primeiro escoitas, un premio que non te presentas. A verdade é que foron a maior parte dos premios foron así, foron da crítica ou non publicas. A alegría para min é unha alegría sobre todo que viven os libros,
non? Os libros son os que levan ese premio, son os que fan pensar nun xurado, que ademais era múltiple, pensarlo. Pero despois o que sí tiña claro, teño claro, de que é algo a compartir, algo. Por que? Porque evidentemente, cada persoa é un mundo, cada quen pois é responsable tamén do seu camiño, pero das mellores cousas que che pasan na vida e das cousas das que aprendes e das cousas daquilo que che rodea, non? E que iso que falábamos antes de transmisión de valores, hai como un acordo secreto entre xeracións na que se transmiten as cousas fundamentais na vida, non? Entón, eu vexo tamén a literatura como un camiño de vagalumes, no que vanse dando luz unhas persoas a outras, aprendes moito do que é como as abellas que polinizan, non? Van, grazas ás abellas, pois vai habendo froitos. Pois eu tamén síntome moi, digamos, moi agradecido a moita xente que transmite saberes. Formo parte dunha tradición, hai tradicións que é mellor esquecer, pero hai outras tradicións que che permiten voar, que che fan máis libre, que transmiten imaginación. Eu son unha persoa individual do meu tempo, pero tamén son herdeiro de moitísimas cousas. Para comezar, herdei unha lingua, herdei tamén uns saberes, herdei un xeito de mirar o mundo, de escoitar tamén o resto, de estar no mundo, non? Por lo tanto, teño que estar moi agradecido e considerar que este premio, en realidade, a ese camiño de vagalumes, a esa xente que ás veces na adversidade, moitas veces na adversidade, pois zafou, saiu adiante e mantivo vivas as palabras, non? Como Manolo Rivas, que non quere falar moito del, que fala sempre dos máis. Imos ir rematando con un pequeno cuestionario, chegou o momento. E sempre lle pedimos ao convidado, a convidada, que escolla un lugar da Coruña. Pois, por sorte, claro, temos unha cidade que está feita de almeiros, de lugares ás veces máis escondidos, outras máis á vista. Eu, pois, hoxe falaría do Castro del Viña, tanto do Castro del Viña histórico, non? Que é unha maravilla. Debería ser o gran parque da Coruña, eu penso, poderá serlo algunha vez, máis sobre todo do que é o barrio, a aldea, non? Lugar de Castro del Viña, que cunha veciñanza da que aprendín tantísimo, non? E que pois para min é como un almeiro, iso que a xente do mar chama no fondo submarino, distingue entre o almeiro, que é onde crían, o lugar de cría, o lugar do desexo, o lugar erótico, o lugar da vida, e despois está a marca do medo, onde está o lugar do esquilme, onde mesmo utilizáronse malas artes, non? E todo iso do que fosen os peixes. Bueno, pois para min o Castro del Viña é un dos almeiros onde medrei, non? E recibín tantas cousas, tantas alegrías e maravillas. Formaron parte desa herdanza, non? Que mencionabas aí nada. Un local da Coruña, estamos no Café de Macondo. Sí. Pois, ben, este mesmo lugar, Macondo, ademais ten este nome, non? Macondo, tamén hai lugares onde me gusta estar para escribir, cando como o Café d'Ársena, o Delito, o a Barra. Ben,
dá un pouco de mágoa porque podíamos citar moitos, non? Pero xa que estamos no Macondo, quedemos no Macondo. Unha película? Película, a min gustame moito o neorrealismo italiano, non? Así que gustame, claro, é o problema que teño cos cuestionarios, non? E hai tamén outro tipo de cinemas que me gusta moito, pero citaría Mamma Roma, non? Un libro? Un libro, pois Tirano Banderas, hai que escoller Tirano Banderas de Valle Inclán, que é unha pasada. E unha canción para rematar? Pois, por exemplo, unha canción que estiven a escoitar moito esta tempada porque era como a banda sonora da novela que escribín Detrás do ceo, Thank You for Hearing Me, de Sinéad O'Connor. Grazas por escoitarme. Manolo Rivas, grazas a ti. Nada, pois un placer.